bos días, benvidas a Linas TV. Eu son Lía. E eu son Lucía. Hoxe vou falar sobre o tempo en Galicia. Durante a xornada de hoxe, as nubes irán tapando de compoñente sur hasta o compoñente este. A chega caerá dende a primeira hora da mañá e irá estendéndose polo resto da comunidade. As temperaturas sufrirán un pequeno descenso durante estes días. O vento soprará de compoñente sur. Mañá vai haber máis ou menos as mesmas temperaturas. Hola, bo día. Eu vou presentar o tempo de verán. Hoxe ás 8 fixo 16 grados e ás 2 fará 19 grados. A mañá había nubes e ás 2 haberá sol con nubes e ventos de 23 km/h. Ás 8:04 foi o amencer e ás 6:36 será o solpor. Mañá 5 ás 8 fará 17 grados e fará sol con nubes. Fará vento de 22 km/h. Ás 8:06 será o amencer e ás 6:35 será o solpor. Ola, son David e ela é a miña compañeira Antía. Vamos facer un anuncio sobre a contaminación e o medio ambiente. A basura como plástico, orgánico, cartón, tírase en distintos contenedores e non sempre no mesmo. Hai xente no colexio de altos cursos que tira a merenda e o que trae de casa para comer no contenedor amarelo e non se pode permitir. E ora vamos a diciros un eslogan: non tires a basura ao mar ou se vai a contaminar. Bos días, eu son Brais e vou vos a dicir os clubes que hai, que son costura, canguros e pintura. Os coordinadores dos clubes son de costura quinto A, de canguros terceiro e de pintura terceiro. Bo día, eu sou Daniel, os presento o proxecto dos carteiros. A semana pasada foron Nico e Sara e esta semana son Martín e Iván e a próxima semana van a ser Sergio e Antía. Ola, eu son Antía de quinto A e hoxe vamos a falar de María Xosé Silvar, máis coñecida como SES, autora da canción do timbre musical. É unha cantante coruñesa de rock e blues en galego. Ten editado 6 discos e neste momento está gravando o 7º. A canción do noso timbre fala das mulleres que se fan a sí mesmos con novas ganas de soñar, porque a ilusión é o que nos move.